temos máis necesidades educativas que nunca, as necesidades crecen exponencialmente cada ano e, sin embargo, temos menos profesorado especialista de terapéutica, de audición e linguaxe que nunca. Sempre tuvemos moitas necesidades, e máis ou menos, pois aí vamos facendo, non? Nunca foi a situación ideal, pero íbamos facendo. Pero este ano hai muchísimas necesidades e temos profesorado que non cubre para nada. Aquí traemos un pouquiño de abrigo, porque polo tempo que vai tamén fai falta, un pouquiño de comida e moitas ganas de que isto se visibilice e de que se difunda e de que se saiba que é unha protesta moi razonable. Este profesorado asígnase por número de aulas e non ten en conta os nenos reais. Entón, eu creo que se dá a situación tan extraña de que nun centro podes ter por número de aulas un profesor cando tes o mellor a sorte de que nesa escola hai 5 nenos con necesidades específicas. Neste centro, neste momento, hai ao redor de 50 nenos diagnosticados con necesidades específicas e temos o mesmo número de profesores. Entón, entendemos que é un sinsentido. O ano pasado había 3 profesores, este ano hai un, pese a aumentar as necesidades. Que se nos di, bueno, pois que houve unha reducción de fondos europeos e que non hai cartos para contratar a este profesorado, cando nos entendemos que as necesidades son maiores, é un recurso que se debe de cubrir de forma permanente por parte da Xunta e atendendo as necesidades que cada centro pode ter de nenos. Temos un porcentaxe moi alto de nenos e nenas con necesidades específicas de apoio educativo. Temos concretamente un 22%, vamos, que case un de cada 4 nenos, é unha locura. E pois vémonos na situación na que en vez de subirnos a dotación de persoal de apoio ou polo menos mantela, pois este ano ainda se recortou máis aínda. Pois nada, toda a xente da zona que irá poida achegarse, nos estamos xuntando todos os venres ás 9 da mañá, no que lle chamamos os venres negros, vale, vimos vestidos de loita, porque, bueno, estamos en loita pola enseñanza pública de calidade en igualdade. Esta zona, estades en outros colexios, institutos e demais, e vos vedes na mesma problemática, animamos vos de corazón a que vos unades e a que loitedes polo que son os dereitos dos nosos pequenos e pequenas, e que tezamos redes e fagamos, pois, unha bufanda moi bonita con todas as redes tecidas e consigamos superar todas estas injusticias e darlle aos nenos e as nenas a educación que merecen.